¿Qué es un libro sin esperanza? ¡Nada! ¿Qué es un niño sin esperanza? ¡Nada! ¿Qué es una mamá sin esperanza? ¡Nada! ¿Qué es un papi sin esperanza? ¡Nada! ¿Qué es un paseriño sin esperanza? ¡Nada! ¿Qué es un atrapagoto sin esperanza? ¡Nada! Pues alguien te dijo, súbete a cabeza de un atrapagaita espacio lectura de Gondomar, que el león no tiene vuelta. ¡Esperanza! Estamos na Vila de Gondomar e hoxe a segunda noite na biblioteca, actividade que realiza Espazo Lectura, que é unha asociación de fomento a lectura aquí en Gondomar, que é un referente para o Valmiñor e para aí fora do Valmiñor. E hoxe van a celebrar aquí uns obradoiros, vai estar Anxo Moure coa bicicleta esta de contando contos, e logo a última hora pois xa os rapaces dormirán arriba no que era a biblioteca. Bueno, Espazo Lectura é unha asociación que ten como objetivo fundamental o fomento da lectura en diferentes frontes, tanto en actividades de dinamización, contacontos, clubs de lectura, lecturas en voz alta compartidas, como tamén na liña máis de formación, tanto das familias, para que sexan conscientes da importancia da familia no fomento da lectura, como das persoas que traballamos na asociación. E neste sentido, pues, procuramos facer un traballo nesas dúas liñas coordinado para que os resultados sexan o máis satisfactorios posible. A actividade que fai Espazo Lectura, a verdade é que é moi interesante cara as nais, porque eu empecéi o ano pasado en outubro, porque a miña filla ten 4 anos, e me parecía moi interesante, porque só facíamos na casa, o facer de darlle un impulso que é a lectura en conxunto, non só na casa, sino que os nenos vexan que tamén a actividade de ler en conxunto é algo moi importante. Entón foi unha cousa de animarnos, e como estamos cómodos, as nais ao final tamén participamos, estamos un poquinho aí facendo de todo. Todos viven nos ríos polares, o reno que reside nos fríos glaciares, observa os seus cornos son espectaculares. E agora o pai e a nai non deixan aparcado o neno contando un conto e se van, no quedan tamén disfrutando o conto, despois a maior parte deles adquiren o conto para a casa, porque lles parece, vamos, unha actividade que incluso te une máis co teu fillo e dape a falar do tema do conto, que normalmente solemos tocar contos que teñan pois sempre unha parte educativa, que sea bonito e que é unha ilustración tamén chamativa, pero que sea educativo. Aquí é todo en galego, todos os libros están en galego, porque nos vemos moi importante que os nenos destaquen a nosa lingua e que aprendan a ler e a escoitar en galego e a comprendelo. Sabedes que de niñas e de niños nais e pais deixamos de mirar o mundo a través do corazón das árbores e se non, non teremos futuro. Temos que volver a mirar o mundo a través do corazón das árboles. E pregunto, de niñas e de niños nais e pais, credes que sempre miramos o mundo a través do corazón das árboles? Espazo Lectura traballa fundamentalmente no ámbito xeográfico do Valmiñor, sobre todo no Concello de Gondomar, que onde naceu. E nace pois, un contacontos que se montou aí pois, no ano 2006, en febreiro de 2006, e que fixo que logo pois, concluíse unha serie de persoas preocupadas polo fomento da lectura, con diferentes inquietudes que acabaron constituindo, que acabamos constituindo esta asociación na que actualmente pois, colaboran de forma máis ou menos estable, pois, coordinando clubs de lectura, contando contos e desenvolvendo actividades unhas 20-25 persoas. Ten nestes momentos unha programación estable de 12 actividades ao mes que move alrededor de 200 persoas estables, digamos. Logo hai pois, sesións puntuais o día do libro, o día das letras ou con motivo de, bueno, pois, de alguna data concreta. Unha bella tiña un micho debaixo da cama onde la dormía e o micho miañaba. Cando a bella espertaba o can ladraba e a bella dicía: malos demos te leven ao can, que mal agradece o pan que che dan. Estamos na Biblioteca Municipal de Gondomar, sacamos todo o mobiliario fora e enchémola de colchonetas porque hoxe acolle unha actividade máxica moi bonita que é a Noite na Biblioteca, que é o segundo ano que se realiza e que consiste fundamentalmente, logo dunha primeira parte ao aire libre con obradoiros e contacontos, consiste en quedarmos aquí a dormir con 30 nenos e nenas
que van participar esta noite e mañana mañán en diferentes actividades, xogos, contacontos e sobre todo hoxe un espectáculo de magia con Mago Cali, que vai ter o libro e a lectura como elemento central. O apoio do Concello está a resultar fundamental e gracias a súa colaboración na parte de financiamento das actividades pois podemos permitirnos traer xente que sería imposible si non tivésemos ese apoio, non? Nese sentido, tanto a colaboración do Concello como o apoio da Consellería de Cultura noutras actividades foi fundamental, non? Somos unha asociación, como asociación facemos o traballo, organizamos as actividades, encargámonos de divulgar, de achegar, pero lóxicamente o financiamento en boa parte procede das distintas administracións.